Unha trintena de profesionais, estudantes universitarios e DFP e afeccionados ao mundo do motor participan no 11º Fórum de Innovación e Formación sobre Vehículos, organizado pola Asociación de Profesores de Automoción de Galicia, APAGA. O encontro, que se celebra en Ribadeo, inaugurouse este martes nun acto no que participou o deputado de Promoción Económica e Social. Pablo Rivera destacou o compromiso das xornadas co coñecemento e ca formación neste sector, tan importante para o desenvolvemento económico do país, xa que representa en torno ao 15% do Produto Interior Bruto galego e supera os 23.000 empregos directos. O fórum, que se celebrará ata o venres, conta con numerosas actividades relacionadas co mundo da automoción, como obradoiros e visitas a empresas. A Deputación colabora cunha chega económica de 3.000 euros.